Na aldea de Ponte de Pé, a vida era normal, como en calquera vila da comarca. Os veciños levábanse ben, falaban entre sí, traballaban xuntos, axudábanse, rían... Pero un día todo cambiou. Chegou unha carta do gobernante do país. Para mellorar a vida na nosa amada patria, todos os povos deberán ter un alcalde ou alcaldesa antes de que remate o ano. Os veciños e veciñas reuníronse para ver quen debía ser o alcalde ou alcaldesa do seu pobo. Ha de ser o máis vello do lugar, dixo unha. Nin pensaro, será a máis traballadora, contestou outro. E por que non o máis forte? Replicou un terceiro. Non se poñían de acordo ata que falou don Silverio. Un home pequeno e vello, que estivera calado ata o momento. Ademais de vello, era sabio, e estas foron as súas palabras. Deberíamos votalo. Cada home e muller maior de 18 anos escribirá nun papel o nome da persoa que queira para o posto. Por fin estaban todos de acordo. Pero nese momento entrou pola porta desafinante un home malvado de quen dicían que era meigo. E vaia se o era. Se non me escolledes a min de alcalde, botareivos un meigallo. Ninguén creu as súas palabras e non o escolleron a él, así que cumpriu as súas ameazas. Co pelexo de 3 raposos e as patas dun saltón, todos os son fermosos, meto neste caixón. Todos os ruídos agradables entraron nunha caixa que Desafinante sacara do peto, e desde entón ningún son fermoso se escoitaba en Ponte de Pé. Xa non se oía o canto dos paxaros. Os músicos só conseguían sacar bramidos espantosos dos seus instrumentos. A nais e pais non eran capaces de cantarlle cantos de berzo aos seus bebés. Pasou o tempo e a situación empeoraba. Toda a xente estaba anoxada. Só podían falar a berros. Estaban dispostos a ceder aos desexos do malvado meigo, pero daquela, dona Clemencia, a muller de don Silverio, tivo unha idea. Xuntáronse os máis valentes do pobo e dirixíronse á casa de Desafinante. Nun momento de despiste do meigo, entraron e buscaron a caixa ata atopala. Cando deron con ela, comezaron a golpear a pechadura. E, xusto cando entraba Desafinante pola porta, lograron rompela. Saíron todos os sons da caixa e armaron un barullo insoportable. Aunque todos eran sons fermosos, eran tantos, tan desorganizados e tan desordenados que facían dano nos oídos. Desafinante suplicou que acabaran con tanto balbordo, ata prometeu non facer máis falcatruadas. Abriron as fiestras e deixaron que cada son volvese ao seu lugar. Os trinos aos paxaros.
As nanas foron coas mamás e cos papás. As sinfonías dirixíronse ás orquestras. Os habitantes de Ponte de Pé aprenderon que para escoitar un son fermoso o primeiro é que haxa silencio.